Os días 13 e 14 deste mes, o Esmorgafest chega á súa sexta edición marcando tendencia dende Sarria. Por datas é dos primeiros, pero despois vemos que o cartel do Esmorgafest marca un pouco a tendencia do que é a escena indie no panorama galego. É unha mostra moi importante do mellor do movimento indie actual. 18 grupos e 2 DJs forman o cartel máis internacional do festival, que hoxe se presentaba no Pazo de San Marcos. 3 grupos internacionais de gran renome como son Mundúo, que son americanos, estarán, creo que vai ser a súa segunda vez en Galicia. Tamén teremos os belgas Ititanita, que tamén van a estar de xira aproveitando, van a facer unha xira por España, e os ingleses Modern Night Tour. Entre os de renome nacional, Los Punsetes, Cariño, Viva Belgrado. Arrinca na Sala Limar o 13, o viernes, ás 8:30 abriremos portas. Vamos a próximamente publicar os horarios para que a xente se vaya organizando. E despois a xornada do sábado temos unha parte gratuita de balde que se celebra na Unión. Un evento de referencia que este ano conta coa chega de 6.000 euros da Deputación. É moi importante para Sarria, sobre todo xa non no término cultural, senón económico, porque aparte da cantidad de entradas que se venden fora de Sarria e de Galicia, para promocionar o que é Sarria e tamén o Camiño de Santiago. O prezo das entradas é de 35 euros e pódense adquirir ata o día 14 se quedan.